Non. Cal era, Juan? Era Diego Gelmírez. A Beiriña, están dicindo pola... El Cano. Moi ben. O seu arquitecto, Oscar Niemeyer, chamouna oración tecnolóxica. Vexan agora a segunda. Escoiten tamén. O encanto das formas, sombras e cores que crea a luz no seu interior, enchen de espiritualidade un espacio esquemático e simple, característico de toda a arquitectura da cidade. Ben, pois a partir de agora escriban a resposta. Vémolas, empezamos pola cabina. Efectivamente, é a Catedral de Brasilia. 50 puntos para a cabina A. Pasamos agora a cabina B. Polo tanto, non é El Capricho. Cabina C. Non ten resposta. E cabina D. Tampouco. Ben, pois agora descansen a vista, pero presten atención ao oído. Escoiten vostedes unha música e escoiten tamén ao meu compañeiro Juan. Vemos as respostas a ver se acadaron así 6 puntos que estaban en xogo. Cabina A. A cabina non nos soubo, non ten resposta. Pasamos á cabina B. Duelo al sol, tampouco. Che de 20, quitaremoslle un punto por cada unha. Cantas pezas son? Decían eles por poñer algo. E cabina D. 780 tamén se pasaron moitísimo. E cal era o número, Juan? Moitas gracias. Bueno, onte había aquí un grupo de xente que decía outra, pois imos cantar outra. Bueno, dúas. Después de un día triste, de otro feliz, buscando en el baúl los recuerdos. Cualquier tiempo pasado nos parece mejor. Volver la vista atrás, es a veces bueno. Mirar hacia adelante es vivir sin temor. Vale, Xurxo. Padre María Isabel, chiribiribi, po. Atrevidos, queredes outra? Non, mira, escoito que non. Bueno, moi ben. Despois, ao rematar, xuntámonos todos e cantámolas todas. Bueno, pero agora imos a ver o que lle damos a Xurxo, máis o que lle damos a Hilda. O premio Sí. deberíamos yo dar polo inxente traballo a Jaime. Pero ímoslle dar a Xurxo e a Hilda un radiocasé a cada un. Ai, para escoitar, aprender esas cousas. Vale, pois ala, aí o tendes, un para cada un, dous están ben. Pode vosotros. Ben, despois cantaremos máis. Agora Juan Carballido vainos decir como se tiña que resolver o pasatempos que estiveron facendo nosos concursantes. Revolvendo as letras das palabras da esquerda, deben formar unha palabra nas casiñas da dereita, utilizando, por suposto, todas as letras. Moi ben, pois damoslle un repaso. Na cabina A, unha palabra, 10 puntos. Hubo puntos na cabina D. Eso que tentaron bastante, pero... Juan Luis González Guerra, na cabina A, 125 puntos. Na cabina... María del Carmen Viñuales Caso, na cabina D, 10 puntos. E na cabina D, Daniel Martínez Rivas non acadou ningún punto. Ben, ainda estamos apenas nun minuto. Cos 3 fillos de Noé, di a Biblia que se repobou a terra toda. Como se chamaban? Sen Can Jafet. Correcto. As provincias do antigo reino de Galicia cantas eran? 7. Correcto. Irak invadeu o 2 de agosto de 1990. Kuwait. Correcto. O primeiro español que gañou un campeonato mundial de rallys é?
Carlos Sainz. Correcto. Joaquín Leguina, presidente da Comunidade Autónoma de Madrid e do partido. PSOE. Correcto. A LOCSE é unha lei que trata de... A educación. O ensino. Educación e ensino, correcto. Si falamos da cidade olívica, estamos falando de... Vigo. Correcto. Di o refrán que para berberechos, Paso. noia. Os afiadores son de... Ourense. Correcto. O líder negro liberado fai un ano en Sudáfrica chámase... Nelson Mandela. Correcto. Polo tanto, a Beiriña, si aquelas pasadas non a pasaran, pero foron, aínda así, 90 puntos. 90 puntos para a cabina A. Ben, o mismo sistema, outras 10 preguntas. Ana. Na cabina A, Juan Luis González Guerra, 215 puntos. Na cabina B, Luis Platas Grobas, 50 puntos. Mari Carmen Viñuales Castro, na cabina C, 40 puntos. En la cabina D, Daniel Martínez Rivas, 40 puntos. A esos puntos sumámosles o cadados nestos últimos días, precisamente desde o principio da semana hasta hoxe xoves. Así, de tal maneira, que sumados todos eles son o que algún dos concursantes vainos a levar a esa posibilidad de acadar a causa xusta. María. Juan Luis González Guerra, na cabina A, 560 puntos. Na cabina B, Luis Platas Grobas, 347 puntos. Mari Carmen Viñuales Castro, na cabina C, 360 puntos. E Daniel Martínez Rivas, na cabina D, 205 puntos. Polo tanto, por orde, A, C, B e D. Juan, enhoraboa aos representantes da cabina A son os que levan esa causa común a máis de 3 millóns de pesetas hoxe, a máis de outros premios importantes, tamén as outras cabinas. Pero eses contenedores, achégame aquí, que uxe o micrófono xa, amigo. Eses contenedores van para a provincia de Lugo, de onde veu Juan. Señoras e señores, moitas gracias pola súa atención. Mañán reflexionaremos un pouco, veremos os mellores ou uns momentos importantes de todo este ciclo. Ata mañá, esperámonos. Boas tardes. Os nosos concursantes gañaron o seguinte. A cabina A, Juan Luis González Guerra, 3 millóns de pesetas, máis 320.000 pesetas e un vídeo que tiñan acumulados, máis 4 millóns de pesetas para a causa común. Na cabina C, Carmen Viñuales Castro, na segunda posición, hoxe gañou 500.000 pesetas, máis 155.000 pesetas, máis un Wallman, máis 10.000 pesetas en lotería. Na cabina B, Luis Platas Grobas, hoxe gañou 300.000 pesetas, 280.000, máis un vídeo, máis un Wallman, máis 10.000 pesetas en lotería que tiña acumulado. E na cuarta posición, na cabina D, Daniel Martínez Veiga, 200.000 pesetas, máis 220.000, un Wallman, 10.000 pesetas en lotería. E durante este ciclo, o programa Man con Man repartiu, como sempre, máis de 10 millóns de pesetas en premios. C, B e D. Juan, enhoraboa aos representantes da cabina A son os que levan esa causa común a máis de 3 millóns de pesetas hoxe, a máis de outros premios importantes, tamén as outras cabinas. Pero eses contenedores, achégame aquí, que uxe o micrófono xa, amigo. Eses contenedores van para a provincia de Lugo, de onde veu Juan. Señoras e señores, moitas gracias pola súa atención. Mañán reflexionaremos un pouco, veremos os mellores ou uns momentos importantes de todo este ciclo. Ata mañá, esperámonos. Boas tardes. Os nosos concursantes gañaron o seguinte. A cabina A, Juan Luis González Guerra, 3 millóns de pesetas, máis 320.000 pesetas e un vídeo que tiñan acumulados, máis 4 millóns de pesetas para a causa común. É bonita, pero chea de plásticos e de basura, pois non é tan bonita, non? Entonces así pois tamén axudamos ao Concello a aliviarlle un pouco pois este problema, non? Este Concello Nestas terras, como noutras moitas da nosa comunidade,
conviven os logros conqueridos polo traballo de todos cos problemas que aínda existen e que gracias ao esforzo da Xunta van solucionándose lentamente para algúns, pero con tesón e sacrificio para todos. En Trasar de Carballo, as súas xentes están orgullosas do alcalde, don Xulio Llebra Pimentel, e de este novo heroe local, Juan González Guerra, un labrador que co seu esforzo, botándolle cóvados a vida, demostrou que con sacrificios e traballo pódense chegar a ter os coñecementos culturais suficientes para competir nun programa como Man con Man e poder regalar aos seus conveciños 4 millóns de pesetas para aliviar un problema de todos. Bueno, pois estamos moi contentos de acadar todo este diñeiro, sobre todo para o pobo. Nós decidimos vir a concursar aquí porque enterámonos de que existía o programa entón, bueno, puñémonos a buscar algunhas causas para concursar e ao final optamos por a da basura porque nos gusta ver Galicia limpia, o pueblo limpo, nada máis. Bueno, paso aquí co señor alcalde, don Julio, que quere falarlles algo tamén. Moitas gracias, Juan Luis. Eu, a verdade é que me sinto enormemente satisfeito